Bos días, moitas gracias por vestirvos estamos aquí. Eu, o que vos traio unha visión municipal dunha situación que entendo que é xeral, coa que quero conseguir sentir bastante identificados, pero considero que é importante poner encima da mesa. Os fascismos podense enfrentar desde moitas visións, desde moitas fórmulas, moitas maneiras. Eu incluso podemos estar aquí uns 5 minutos e falamos das políticas de integración social, que temos unha concello que son exemplares na defensa de as persoas e de apoio ás vítimas de violencia de xénero, pero creo que hai cuestións que son moi importantes que se nos escapan a capacidade dos concellos para facer diferente e que hai que poñernos llevar a mesa porque son seguramente a solución a estes problemas que estamos tendo. Ben, a precariedade salarial é unha situación que se está dando dunha maneira cociante a partir da crise de 2008, onde persoas normais con salarios medios non son capaces de chegar a fin de mes, porque esos salarios medios non son suficientes para facer frente aos gastos básicos da vida. No Estado español, as axudas estatais, ademais, que son bastante inferiores ao nivel salarial e ao coste da vida. A prestación por desempleo é un 70% do sueldo. As pensións dependen enormemente da vida salarial do traballador. Ahora mismo, en Rodumia, a pensión máis habitual móvese en torno aos 700 euros. As axudas non contributivas que dá o Estado para a xente que non ten recursos están nos 400 euros. Ribadumia, que para mí é o mellor lugar do mundo, como para vos será o vosso, como Vades, é un concello pequeno, 20 km cuadrados, 5.000 habitantes, temos un entorno bastante rural, tamén temos un núcleo urbano importante. A renta per cápita está en 11.520 euros, o salario máis habitual en homes móvese entre os 800 e os 1.200 euros, as mulleres son 20% menos. Isto é moi importante. O custe do aluguer dunha vivenda, que é o custe máis alto que fai unha persona, pois móvese entre os 300 e os 450 euros, falamos de vivendas de 70 metros, non de chaves. Ben, o custe dunha persoa que queira vivir só, que se queira independizar, o básico para poder facer frente á vida, está cerca dos 2.000 euros. O custe máis alto é o alugueiro, que temos esta compra, a enerxía en España carísima, págase de media 75 euros de luz, un piso de 70 metros onde viven 3 persoas, no inverno necesita afrontar recibos entre 150 e 200 euros de luz para pagar a calefacción. O combustible tamén nos quita moita capacidade económica porque en Galicia as comunicacións terrestres son terribles, non las hai, e, por lo tanto, unha persona que queira traballar necesita un coche, e un coche necesita combustible. Bueno, pois unha persoa que queira, un home que queira independizarse, el solo non sería capaz. Os salarios medios, como xa dixen, móvense entre os 800 e os 1.200 euros, os gastos básicos están cercanos aos 1.000 e así é imposible afrontar unha vida de maneira independiente. No caso das mulleres é moito máis grave, porque ganan un 20% menos. Con o cual, unha muller normal que teña un traballo medio non pode independizarse porque é imposible. Claro, nos quedar na casa de mamá, na casa de nosos pais, hasta que temos unha parella coa que nos aviste se nos dá o caso. E se non, seguir así, non temos outra solución. Para o caso que temos parella, tampouco a cosa mellora moito. Por fin, de que o aluguer sea o mismo, e a enerxía máis ou menos pode ser a mesma, como xa dixen, solo o coste de coche xa se nos vai ao doble. Bueno, unha parella que se quere independizar necesita 1.300 euros para facer frente. Entón, aquí sí que poderíamos ter certa capacidade de aforro sempre cando falemos dunha parella heterosexual ou homosexual. Se son lesbianas non, se son dúas chicas non, porque a capacidade de aforro por salarios é menor e, por tanto, non serían capaces. Eso levanos a unha situación terrible. E todo isto que vos estou dicindo, nada de tomar café, unha caña.
nada de salir a cear coa parella, nada de coller vacacións, que non se vea o coche, que non haya que comprar un coche, non enfermemos, non nos vayamos ao paro, e non teñamos fillos. E esta é unha situación natural, normal. Salides nun pueblo a falar coa xente e isto é o que hai. En caso das mulleres, como se decía, peor todavía, co cual, en Ribadumia, e isto dase no resto de Galicia e en moitas partes de España, como pasamos a ver, que quere irse a vivir sola, non pode, ten que irse con outra persona e a poder ser que sea un hombre. Se unha muller, pois, teria que ser. Especialmente o seguinte pensamento é que a precariedade salarial que se está dando obliga-nos a vivir nun estado de esclavitud social. Levantarnos pola mañá, imos a traballar e ao sair a traballar só podemos volver para casa a descansar e non movernos moito porque non temos capacidade para iso. Hai moitos problemas derivados da precarización salarial. O problema económico que ademais afecta no presente e no futuro. Entramos nunha situación de pobreza estructural. Os salarios baixos reducen as cotizacións á Seguridade Social do Estado. Redúcese o que se cobra por paro e redúcese despois o que se cobra na pensión. Por cal estamos fabricando os pobres do futuro. E evoluimos o sector primario. Evoluimos o comercio, estamos por campo, despois, ao final, acabamos de evoluir o comercio de todos os anos. Evoluimos o turismo e a hostelería, que tamén é un sector importante en Galicia, e devolvose a calidad dese servicio. E isto te arrastra, bueno, podía poñer máis cousas que se devalúan, pero como temos pouco tempo, vou agilizar. Hai un problema social acompañando todo isto, non? Retrasas a idade, como dicíamos, para abandonar o fogar familiar. Retrasas a idade para ter fillos e reduces o número de fillos. Nos estamos un fillo e medio con oferta por parella. Por suposto, recortas a liberdade das mulleres. Aumentan as rupturas, aumentan os divorcios, empeora a calidad da alimentación, surden problemas de saúde, o problema da pobreza enerxética que nos obliga a cortar as horas que nos costa a calefacción, trae problemas de saúde. Hai datos específicos que relacionan o aumento do coste de enerxía en España co aumento do inverno das enfermedades pulmonares. Aumenta, por suposto, a economía social. A xente necesita recursos e buscos por onde sea, sea traballar con dinero, sea tráfico de sustancias, sea mercancías oscuras, cosas. Pero non quedan as veces máis solucións. Créase na sociedade e nas persoas un estado de frustración permanente, unha apatía social, non hai esperanza no futuro, e como non hai esperanza no futuro, non estamos realmente na sociedade preocupados por eso. Entonces pasan cosas como que nos abandonamos un pouco esa ilusión de que os nosos fillos estudien e por un futuro mellor. Vexo todos os días falando con pais e con nais, están máis preocupados porque os nenos vayan pasando os cursos, que non de que se preparen, porque total para qué? Total para qué? Para acabar de camarero e carreira al lado por aí cobrando un salario miserable, ou incluso unha carreira e cobrando un salario moi baixo. Entonces, eso é unha cuestión que é psicolóxica e que está afectando a todos os niveis. E aí, pues, empezan problemas de abuso de sustancias, problemas de alcohol, drogas, as ludopatías que en Galicia están tendo un auge importantísimo, porque ahora se ocorreu legalizar as casas de apostas e as máquinas de apostas nos bares, onde acceden chaviños e efectuanos, a veces menos. E empezamos a buscar tamén despois os culpables. Os culpables sempre son outros, non poden ser inmigrantes e pobres. Porque Cristiano Ronaldo nadie lle parece máis que en España. E aí veñen os brotes de violencia posterior a moitos anos blancos. Bueno, que necesitamos? Necesitamos política. Necesitamos tamén movimentos sindicais, movimentos sociais, pero necesitamos política. Necesitamos regular políticamente os salarios. Alguén decía ayer que en algún sitio hai axudas para a vivenda que son axudas sociais, onde o inquilino paga o 20% do seu salario. O normal sería que o salario, un salario normal, podéramos facer frente á vivenda, que non necesitáramos axudas sociais. Temos que regular, temos que poñer leis, temos que regular o mercado de vivenda, diferenciar primeira vivenda
segundo vivenda, que é vivenda turística, do que é unha vivenda habitual, por que a xente de Sanxenxo non pode vivir en primeira línea de playa? Ou por que a xente de Santiago de Compostela non pode vivir nun centro? Ou a xente de Madrid? E o mesmo por resto de axudas de emerxencia social, de atención ao nivel do Estado, e hai que enfrentar a necesidade da renda social básica. Porque eu é unha cosa que non entendo. Unha persoa que é adulta, que traballa, no momento en que perde o seu traballo, ten que deixar de vivir dignamente. Por lo menos que temos unha axuda do Estado español, que será o 70% do teu sueldo, de 900 euros, ou 700, tens que ir para casa dos pais. E esta é unha realidade que temos nos concellos, que abrimos todos os días e que non temos recursos para facerlle fronte, porque as políticas que podemos facer están limitadas económicamente e non solucionan o problema. E como podemos dicir a unha señora que non chega a fin de mes que temos que acoller sendo un veterano? A señora non vai entender. Non vai entender que o fascismo aí vai a medrar. Medra porque está abonado. Está abonado. En España supone que temos un goberno de izquierda. Estamos esperando a ver que pasa, pero de momento seguimos en lo que estamos. Non podemos estar así. E cerro e pecho con unha simple reflexión pequeniña. Hai uns meses empezou a falar en España do aumento do salario mínimo, que vamos a pasar de 700 euros a 900. Falouse e ao final acabouse conseguindo e fíxose. Ben, nas nóminas da maioría dos españoles non se notou esa subida de 200 euros nos salarios. Sin embargo, onde se notou foi no precio do alugueiro, que xa subeu. Pero xa subeu en canto se deu o primeiro titular de prensa de que se estaba falando de subir esas salarios. Porque vemos que a política especuladora vai moi por diante da política social, vai moi por diante da política de esquerdas e vai moi por diante nosa por sobradamente. E por a miña parte, non máis.